Esta é unha edición de emerxencia de Noticias Dispersas. Saúdos e rompemos nos seus dispositivos para comunicar un aviso urxente. Segundo puido saber Noticias Dispersas, a compañía teatral Butaca Cero, un coñecido grupúsculo de culturetas de extrema esquerda, como todas as compañías teatrais, das que nos intenta liberar o noso amado líder, onde estea Panorama ou calquera orquestra do Top 4, que se quite calquera outra manifestación cultural, ameaza con perpetrar unha representación teatral no Auditorio Municipal de Ourense. Será o sábado 27 de abril ás 8:30 da tarde. Iribarne, que así se chama este espectáculo, unha coproducción de Butaca Cero, o Centro Dramático Nacional e a MIT de Ribadavia, é, en palabras da compañía, unha investigación escénica sobre unha desas figuras absolutamente imprescindibles do noso pasado recente, un intento bastante irreverente por comprender como chegamos até aquí da man dun político que nas súas propias palabras dicía as verdades sen condón. The fuck is the fuck is who the fuck is Iribarne? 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 Iribarne, meu, é que me enfada. A crítica teatral dixo sobre este espectáculo cousas como Iribarne é unha megapeza por dereito propio, ou hai que vela desta tempada. Un político clave de la dictadura que rebrota como demócrata e se reinventa como galleguista sin despeinarse non é solo un personajazo, sino también un vehículo perfecto para explorar la reciente historia de España y entender los pilares sobre los que se asienta la democracia actual. Uno de los estrenos más esperados de la temporada, que podemos confirmar que ha cumplido con creces las expectativas creadas, un perfecto engranaje técnico e interpretativo sobre un texto contundente y muy bien estructurado. Iribarne no deja títere con cabeza, es una sátira irreverente sobre Fraga que, obvio, carga contra el franquismo, pero también sin sutilezas contra la transición y el bipartidismo a ritmo de tecno como fiesta de verbena. O Concello de Ourense colabora con este espectáculo non só non pagando o caché do mesmo, senón cobrándolle a compañía a taxa de 1.170,50 € por ocupar o auditorio. A compañía deberá tamén aboar os salarios dos técnicos de sala. O cobro desta taxa no auditorio realízase en función da sempre sabia discrecionalidade do alcalde. Hai xente que a paga e xente que non. Ese mesmo día, o Concello colabora co novo festival Utopía, onde Juan Magán perpetrará un concerto, ou unha sesión, ou como se chame esa cousa. En Noticias Dispersas somos bastante boomers, xa saben. Para isto, por suposto, non hai problema de cartos, como ben aclarou o alcalde no pleno municipal de marzo. Un exemplo da xa mítica dilixencia do goberno municipal. Canto diñeiro vai poñer o Concello de Ourense como coorganizador do Festival Utopía? De Utopía? Juan Magán. Ah, Juan Magán, creo que 30.000, ¿no? Me parece. Creo que son 30.000 euros. Creo que sí, 30.000 masiva, me parece. Me parece, o 30.000 sin IVA, non sei xa. O 40, o algo así, non sei cuánto es. ¿Cuánto es? 40.000. Bueno, sí. No, son 30.000, son 30, no son 40, son 30. Sí, son 30 masiva como mucho, pero no 40 no, son 30 masiva. Vale. Creo. Creo que queda unha... 30 masiva, si es factura, si es aportación subvención, pues no, ya miramos. ¿Qué más? Estes 30.000 ou 40.000 cobraránse en caso de que se poida habilitar crédito. De momento parece que o proceso avanza, pero aquí nunca se sabe. A ligazón para mercar as entradas está entre as bobadas que poñemos na descripción do programa, por aí abaixo. Poñémola a súa disposición porque sabemos que si nos ven, vostedes tamén son culturetas de extrema esquerda. Se non é así, por favor, procedan a insultarnos ordenadamente nos comentarios. Estaremos encantados de ignoralos. Foi todo. Seguiremos informando.